Estamos nunha paisaxe preciosa. Teño detrás o mar azulado, unha gran visibilidade, vense praias, vense acantilados, pero cambiemos a situación. Imaginade esta mesma paisaxe unha noite de tempestade cun mar embravecido. A que mete medo? Esta zona tan aparentemente bucólica é o que chamamos a Costa da Morte. A Costa da Morte abarca desde Arteixo ata Cabo Fisterra. É unha zona de gran perigosidade para a navegación marítima. Non sei se o sabedes, pero Galicia é a zona do mundo que ten documentados máis naufraxios. A finais do século XIX, nun corto espazo de tempo, naufragaron varios barcos ingleses na zona comprendida entre Arou e Vilán, cun grande número de falecidos. Por ese motivo, os mariñeiros ingleses comenzaron a falar da Coast of Death, Costa da Morte. E o nome foise facendo popular ata acabar sendo o nome que recibe hoxendía esta maravillosa zona da nosa Galicia. Así que xa sabedes, todo o que pode parecer bucólico un día como hoxe é moi perigoso nun día de tempestade.